No verán de 1982, Juan Fernández, alumno de enfermería, comezaba a traballar facendo unha substitución nos consultorios municipais de Montederramo, Parada de Sile e Beariz. Naquel momento a sanidade era xestionada polo Insalud. Juan vivía en primeira persoa como se iniciaba a reforma da atención primaria en Ourense. Convócanse as primeiras oposicións en Galicia para dar cobertura asistencial aos novos centros e, tras aprobar, comeza a traballar no Centro de Saúde da Ponte en xaneiro de 1987. Probablemente, de entre todos os episodios que lle tocou vivir nestes máis de 40 anos de profesión, a pandemia sexa o máis duro. Eu vivino porque estuve nos equipos de vacunación e chegar para que non se desbotase unha dosis ás 11 da noite marchar a vacinar a alguén á casa. Aquí vacinamos os de 80 anos e era unha situación que eu nunca había vivido. Parece que salvabas a vida. Chegaban, moitas gracias, Juan, moitas gracias. Impresionante, sí. Hoxe era día de despedida no Centro de Saúde da Ponte. Ademais de Juan, tamén se xubilaba outra veterana da enfermería, Concepción Lourdes Santos. Os compañeiros e compañeiras quixeron despedilos agradecéndolles todos estes anos de adicación e, sobre todo, vocación.